nivel de produción das casas particulares non alcanzaba as cifras do Priorato de Santo André, vendo a diferencia na envergadura dos lagares frente a estas prensas e estruxadoras. As estruxadoras fixeron necesario o traballo dos pisóns. A súa propia evolución supuxo o cambio das pezas manuais, como a que vemos aquí, ata aparatos mecanizados, ata lograr a implantación de estruxadoras con motor eléctrico. O mesmo ocorre coas prensas. Si ben partimos de estructuras inmóviles, como os lagares e as lagaretas, a evolución non a veremos só nos materiais, partindo destes lagares de pedra hacia pezas de madeira ou de ferro, senón tamén na posibilidade de ser móviles, como é o caso desta de Trasariz, que podía ser tirada por un animal.